Ola a todos, quero darvos a benvida a esta nova xornada en modo conversa organizada pola sección de Creación e Artes Visuais do Consello da Cultura Galega co título Obxectos Anónimos. En primeiro lugar, me gustaría agradecer aos relatores Uki Permui, Tomás Alonso e Miguel Eiro que aceptaran participar e propoñernos un tema tan interesante como é o descubrir o deseño sen autoría. Tamén gracias a todos os que estades conectados hoxe, os que ides a estar conectados os próximos días, xa que me gustaría informarvos que esta sesión vai a estar disponible na web desta casa. Gustaríame facer un comentario a propósito dunha referencia no texto introductorio desta conversa sobre a célebre exposición de Bernard Rudovsky no MoMA no ano 1964, Arquitectura sen arquitectos. En esta exposición, no catálogo da mesma e na propia exposición, citábase Galicia e había un tanto, pois, unhas imaxes, en concreto soportais de Caldas de Reis, diferentes tipoloxías de hórreos, o cal, bueno, pois é gratificante todavía atoparse nese catálogo con estas referencias á arquitectura de Galicia. A conversa, xa entrando o que vai a ser a estrutura da conversa, vai a estar moderada por Uki Permui. Uki é deseñadora, é xa coñecida por a maioría de vós. Ela é na actualidade a presidenta da REA, que é a Rede Española de Asociacións de Deseño. Esta rede durante 2 anos cedeu o que é a presidencia, asume a presidencia a Asociación de Deseño Galega e esta presidencia vai a ser representada por Uki. E desde aquí, pois nada, lle deseamos pois todo o éxito. Esa, bueno, pois un pouco dar unhas pinceladas, tamén decir de Uki, que é graduada en Comunicación cun posgrado de Multimedia en Deseño de Interacción e Usabilidade da Universidade Oberta de Cataluña, é deseñadora e directora de arte en Ukinet, estudo que leva máis de 25 anos afincado en Santiago de Compostela, e desde onde desenvolve diferentes proxectos no campo da comunicación e que defínese como un equipo multidisciplinar especializado en crear dispositivos para activar e mellorar os procesos de comunicación. É profesora asociada de deseño na Facultade de Xornalismo da nosa universidade e realizou numerosos proxectos de diseño e investigación, a destacar o proxecto Edición, que é un proxecto coproducido por CEGAC, o Marco e a Fundación Luis Soane, onde se investigou o uso que os artistas contemporáneos facían de diferentes sistemas de edición. Tamén o Contenedor de Feminismos, un proxecto de acción e documentación pública sobre feminismos, e a campaña Transmedia en Negro contra as violencias realizada entre 2015 e 2020, estos entre outros que realizou. Tomás Alonso, que é un dos nosos relatores, estudou e traballou en Estados Unidos, Italia e Australia, antes de trasladarse a Londres para completar un máster no Royal College of Art. No ano 2006 cofundou o colectivo de deseño OK Studio xunto con outros 5 graduados do Royal College. O seu traballo foi cumpridamente publicado e exposto en todo o mundo, desde o Design Museum ou Art and Gallery en Londres a galerías e exposicións en Italia, España, Francia, Estados Unidos, Canadá ou Xapón. Entre outros premios, foi galardoado con o Designer of the Future no 2015 por Design Miami, deseñador do ano 2013 por la revista AD, novo deseñador do ano por El Decor España no 2013 e El Decor Xapón no 2012. A súa oficina, con base no noroeste de Londres, desenvolvese nos campos do mobiliario, iluminación, interiores e deseño, de exposicións desde o ano 2010, é profesor tamén externo no máster de deseño na Escola Cantonal de Arte de Lausanne. E xa para rematar, o segundo relator, Miguel Eiro,
aunque dunha xeración máis nova, xa ten tamén un bo recorrido. Empeza a súa traxectoria profesional como deseñador no ano 2016 tras finalizar os seus estudos de diseño industrial no Pratt Institute de Nova York. Desde entón, leva desenvolvendo o seu traballo como deseñador na intersección entre obxectos de produción xa bien seriada ou únicas. No ano 2018, consiga a beca para a estancia da Real Academia de España en Roma, onde desarrollou traballos de investigación e participou na mostra Procesi 145. Compaxina a labor de deseñador coa labor de comisario e fundou no 2020 The Office of Design, unha xestora que levará a cabo proxectos como Mairit ou Costa do Sol. Bueno, darvos as gracias outra vez pola vosa presenza e xa vos deixo a todos os que estades conectados para que disfrutedes da conversa. Moitas gracias a todos. Bueno, moitas gracias a ti, Sofía, por esta presentación tan amplia. Bueno, máis que nada, vamos a empezar entón un pouco e para incorporar ou contextualizar a conversa, pois eu creo que un tema o que vamos a tratar que xa dende os anos 70 se mantivo, os 60 incluso, mantívose un debate sobre as virtudes e os perigos do deseño, non? En este tema, Víctor Papanek, no seu libro Deseñar para o mundo real, expuña e cuestionaba ese deseño superficial, a cultura do clínex das sociedades occidentais, frente ao deseño necesario. Este deseñador anticipouse aos debates dos 80 sobre as cidades lentas ou sobre os movimentos sociais, ou a temas tan actuais como son, en este momento, o tema da economía circular. Para Papanek, o deseño ten que ser unha ferramenta innovadora, altamente creativa e interdisciplinaria, que responda ás verdadeiras necesidades da humanidade. Ha de estar máis orientada á investigación e é preciso, dicía, que deixemos de deshonrar a mesma terra con xetos e estruturas pobremente deseñadas. Palabras que, obviamente, no seu momento recibiron unha onda crítica, sobre en Estados Unidos, pero tamén atoparon unhas corrientes de diferentes diseñadores e arquitectos que se atopaban traballando con esta mesma filosofía, como, por exemplo, a que citou Sofía antes, comisariada por Rudowski, Arquitectura sen arquitectos no MoMA, outras como Insegura calquera velocidade de Ralph Nader, ou incluso A primavera silenciosa de Rachel Carson, unha bióloga mariña que contribuiu tamén á concienciación ambiental que chega hasta hoxe. Pois un pouco este é o tema que hoxe queremos falar con Miguel e con Tomás Alonso sobre o concepto dos xetos anónimos que, como na exposición de Rudowski, presentan trazos que perduran no momento, que perduran no tempo e na memoria. Para abrir a conversa, pois gustaríame preguntarles se considerades, como decía Papanek, que hai poucas profesións tan dañiñas como o deseño. Ou pola contra, pensades que o deseño reformulouse e conseguiu ser unha ferramenta necesaria para a sociedade. Non sei quen prefire entrar na conversa e romper. Non te escoito, Miguel. Disculpa. No. Nada, disculpa que tenía en mute. Nada, que puedo empezar un poco a abrir el telón con esta pregunta que es muy interesante. A mí lo que me resulta fascinante de lo que propone Papanek, especialmente en relación a esta idea de conceptos anónimos, es de que, especialmente ahora, vivimos en una situación en la que el contexto del diseño es tan amplio y abarca un todo tan inabarcable a la vez, con todo lo que es la revolución digital, que yo creo que la propia definición de la palabra se está transformando y tenemos que, igual que, como dice Papanek, entender que el diseño es una herramienta, en mi opinión, para poder tomar decisiones un poco más conscientes. Y desde luego que si los diseñadores consiguen comprender esta concepción más contemporánea
de la responsabilidad que existe, tanto material como inmaterial, del mundo del diseño, porque ya vivimos en una época en que lo inmaterial cubre mucho más responsabilidad y tiene casi más fuerza de mercado que lo material, que esta responsabilidad toca todo, toca desde lo más pequeño hasta conceptos completamente globales y formas de pensar el diseño y formas de aplicarlo pues multiescalar y transdisciplinar. Y es un gran reto y desde luego que no creo que haya ninguna respuesta fija a esa pregunta, por decir. Pero desde luego que tenemos que afrontar esta nueva categorización del diseño desde un punto de vista totalmente radical y totalmente amplificado, de alguna manera, lo cual también hace nuestra tarea mucho más complicada, porque se nos hace mucho más difícil, en mi opinión, poder enfocar el trabajo y comunicarlo de una forma específica, porque cada vez más a los diseñadores se les pide que trabajen de todo tipo de maneras distintas, en contextos distintos y en materias distintas. Entonces, como todo, es un proceso de adaptación diario, al menos en mi caso, del tipo de trabajo que yo hago. El diseño para mí es un caso del día a día, de adaptar un poco tu sabiduría y tu caja de herramientas, por decir, y adaptarlo a los proyectos que vayan surgiendo. Y eso es un poco la responsabilidad de siempre estar atento y de siempre estar abierto a este proceso de adaptación, yo creo. Bueno, creo que o que dices ti, o parte do traballo como diseñador é este de estar exposto a todo tipo de situacións e de influencias, porque ao final do día o diseño e o diseñador, o noso traballo é o de absorber unha situación e propor unha solución ou unha resposta a esa situación, ¿no? Entón, neste sentido, este contexto vai cambiando todo o tempo e vai evolucionando todo o tempo. Canto a referencia dos comentarios de Papanek, creo que veñen de un momento no que o diseño se estaba probablemente frivolizando de maneira exagerada, non? Creo que probablemente parte da situación, o diseño sempre estuvo aí. Creo que desde que se empezaron a facer obxetos, había decisións que se tomaban de cara a como resolver algo, non? Un pouco se relaciona tamén esta idea de diseño sen nome, non? Sen autor detrás. Despois, cando o diseño pouco a pouco se foi convertindo en unha profesión, creo que ao largo dos anos foi cambiando un pouco de contexto, chegou a un punto no que estaba un pouco frivolizado. E creo que parte tamén da comunicación que se fai do diseño, non? Se fala do diseño como unha cousa un pouco exclusiva, un pouco especial, cando ao final do día sí, hai diseño así, pero hai moito diseño que está aí, que nos rodea. Quizá o mellor tiñamos que empezar por preguntarvos que é o diseño para vos, porque eu creo, bueno, teño a sensación que se poden dar tantas explicacións do deseño que cada diseñador casi temos unha definición do deseño, pero non, porque un pouco que falabas, pois depende de onde poñas o fío, onde poñas a liña. Para vosotros, por exemplo, para empezar así como a entrar, que sería o diseño? Para min o diseño é basicamente eso, é unha resposta a unha situación, a un problema específico. A pregunta é quizás cal é o problema que queres resolver, non? O contexto dese problema é o que define se logo terminamos facendo unha peza máis material ou inmaterial, unha peza máis funcional ou menos funcional no sentido estricto de funcionalidade. Creo que ese contexto de problemas que podemos resolver é tan amplio que
pode cambiar moitísimo, pero basicamente para min o diseño é eso, non é simplemente crear por crear, é crear dentro dunha serie de constricións que o contexto dese problema que queremos resolver dainos. Esas constricións, a nosa habilidade de resolver ou de encontrar estas constricións e de traballar dentro desas constricións e propor unha resposta consecuente, creo que fai que o diseñador faga un bon traballo ou non. A min gustame moito esta idea que dis do contexto, especialmente agora co este mundo que vivimos no que frivolizamos, que tamén gustou mucho esa idea do diseño frivolizado, ¿no? Que tamén podemos asociarlo ao concepto de autoría, ¿no? Como relacionar a idea de autoría do diseñador como autor a casi a frivolización do mercado para poder vender ese produto, ¿no? A través dese autor, ¿no? Por exemplo, do Philip Stark, ou podemos poñer moitos nomes que facen eso. Pero en relación á pregunta, a min gustou moito o tema do contexto, porque ao final a palabra problemática, ¿no? Definir a idea do problema é unha cousa moi extraña, especialmente hoxe cando os diseñadores moitos xa traballan máis ca lingüística e ca materialidade que co obxectivo de resolver un problema. Non dixo que iso é bo ou malo, iso xa é outro tema. Pero por eso mesmo a min gustame entender a idea do diseño como casi como un proceso psicológico, ¿no? Un proceso de tomar decisións, de crear un pouco, de desarrollar e desenvolver contextos casi mentais para poder xerar solucións a través deste método de pensamiento, como unha metodología que serve para tomar decisións. E esas decisións, evidentemente, son aquelas que che levan a algún sitio, a resolver un problema ou a contextualizar incluso un problema, ¿no? Porque moitas veces os diseñadores contrátanse non sempre para resolver un problema, pero a veces para contextualizalo e despois resolvelo noutra estructura, ¿no? A veces no traballo empresarial poden ser estructuras casi ligadas ao temas de marketing ou de comunicación, no que o diseñador serve máis para abrir a veda, de alguna maneira, de cal é o problema e logo xa traballar de outra maneira. Pero por eso mesmo o vexo como moi complexo o problema de definir a palabra. Sí, en todo caso, non sei se queres contestar, vou decir que se queres replicar, Tomás. No. Vale, no, é que eu polo que comenta, respostache desde esa resposta consecuente a un problema, penso que nos leva tamén a falar de precisamente cal é a responsabilidade que temos como diseñadores a hora de resolver ese problema. Quero dicir, como podemos saber si realmente estamos cubrindo e resolvendo esa situación ou pola contra complicándola máis. O sea, esa é unha dos temas que e ás veces das críticas que pode ter os diseñadores ou podemos ter na medida en que, como comentades, é tan complexo, tratamos tantos ámbitos diferentes e ao mesmo tempo é unha profesión, por decirlo así, que relativamente nova e no que hai pois moita xente que a mellor se vai incorporando e non con as mesmas cualidades, a mellor, non? Eso crea unha serie de conflitos porque, bueno, supoño que todos temos unha serie de experiencias de xente que pode decir que non me resolveron ou non se resolveu esta cousa cae, non ten a función que debería de ter e en parte, pois, precisamente por todo este caos que un pouco temos tamén ao redor, non? Entón, para vosotros, como podemos resolver? O sea, que responsabilidade temos que ter os diseñadores e a sociedade tamén de conocemento desos diseñadores para poder que as cousas fluyan e de que realmente se faga, como dices, unhas respostas consecuentes aos problemas que se nos plantexan. Creo que o primeiro é
ter claro un pouco a prioridade deses factores que tes que resolver, non? O que falabas ti de moita xente que a mellor se incorpora a diseño a mellor ten unhas prioridades diferentes a mellor a outra persona que leva máis tempo facendo estas cousas, non? Creo que cada proxecto importante é responsable como diseñadores de entender estas prioridades tanto do proxecto en sí e despois alinear esas con os teus propios valores e prioridades tamén para intentar propor algo que sea consecuente ao proxecto e consecuente contigo mesmo, como persona, como diseñador. Non sei se chegas a saber se o fixeches ben ou non hasta bastante tempo despois, non? Ese tamén é outra cousa, non? Exacto, sí. Pero creo que é importante isto, manter as prioridades no orden correcto, non? Hai problemas no diseño no que ti como diseñador eres casi a última peza e outros no que ti como diseñador pode ser unha das pezas máis hacia o principio. Depende do que se intente conseguir con esa proposta que ti faz, non? Depende do problema que estés a resolver. Pero sí, creo que un pouco isto, mantener as prioridades de maneira correcta intentando resolver o que tes que facer, non intentando darte facer cousas solo porque ti as queres facer, non? Conectando con esa idea que xa tiña en mente en realidad, hai un problema que eu vivín na escola que para min é moi problemático en realidad, que é casi para min como o antidiseño, que é pensar que é unha filosofía tamén, a lo mellor, ven moito de Estados Unidos, pero ese empoderamiento da figura do diseñador como a persona que supostamente pode salvar o mundo, ¿no? É unha cousa casi como de branding e de comunicación que fíxose casi viral, ¿no? Nos últimos anos, a figura do diseñador como un héroe que o diseñador que educanos pensando, ¿no? De que nos podemos resolver todo, ¿no? Y que calquer problema podemos resolver. E a mí me parece un error garrafal. Perdona, aquí creo que a Galicia non chegou ese lema. Pero é como... Sí, pero é unha cousa que está como trending, ¿no? Este concepto, ¿no? Como o diseñador, como el Salvatore Mundi, ¿no? Que podo resolver calquer cousa. Parece unha cousa moi errónea porque o proceso da creación e o proceso de pensamento tens que empezar paso a paso, ¿no? Como di Tomás, tens que saber moi ben onde estás traballando, ¿no? En que contexto estás traballando e o posicionamiento que tes como diseñador, sexa un rolo de autónomo ou empresarial, e que non somos unha parte pequena dun proceso moi grande. E moitas veces creo que aquí entra tamén o tema da autoría que claro, o diseñador como creador de repente entran a problemáticas dos egos no que creanse estas narrativas, ¿no? de empoderamiento da figura do diseñador que todos pasamos por aí porque todos queremos ter autoría sobre o noso, pero pareceme que pode levarse por un camino, que non axuda genera ese tipo de problemas de sostenibilidade e de creación de objetos innecesarios, por decir. Quizás teña algo que ver perdón. Nada, por acabar, que creo que é un pouco tamén un resultado da posmodernidade, ¿no? Esa idea de crear por crear, como dito máis, porque eu teño un ego e quero facer unha cousa porque sí. Bueno, que non está mal en sí mesmo, non? Pero iba a decir eu que quizás ten un pouco que ver con como está estruturada a nosa profesión, non? É moi difícil conseguir proxectos sen ter un perfil. Sí. Creo que un pouco cando falábamos de prioridades
ás veces a prioridade principal é de facer perfil, de facer unha imaxe para conseguir máis traballo. Isto non debería ser, ¿no? É un pouco que xenera un montón de cousas que non deberían nin siquiera existir. Sí, eu creo que incluso se utiliza en exceso ese término diseño, que eso tamén un pouco axuda a todo o que estamos falando, ¿no? Que é difícil definilo, definir as cousas ou tamén ese tono que do que comentaba Miguel, non? Estas cousas que se relacionan con o diseño de forma negativa, ou ben que somos superhéroes que temos que resolverlo todo, ou con connotacións, por exemplo, de moda e de algo de usar e tirar e de, bueno, pues, o do Kleenex que decía Papanek, ou esa relación coa moda que é complexa entre diseño e moda, agora cada vez penso que se vai como diferenciando, pero é ben recente esa asimilación de decir este mueble de diseño, ¿no? Cando precisamente pois por algo que non gustaba ou porque non servía para moito máis que para lucir en un espacio, ¿no? E todas esas connotaciones que a mellor non o digo tamén en forma negativa, porque como recollo o que comentas, Tomás, ás veces esos procesos tamén poden ser necesarios porque poden surtir outras cousas, ou esa relación que pode ter o diseño coa arte, que é outra cousa tamén, non? É dicir, que o que pasa é que penso que precisamente por estar sempre o diseño utilizado como por moitas e diferentes partes, cando falamos de innovación, cando falamos de marketing, sempre está como pegado a outros termos que ao final nos pode resultar un pouco difícil ponlo en valor, ¿no? Poñelo en valor e dicir que non, é que isto é o necesario precisamente para mellorar unha serie de aspectos ou unos usos que sin unha plancha, pois, malamente podemos ter a roupa pois, de algún xeito un pouco arranxada, por exemplo, ¿no? Se me ocurre. É dicir, que esos son como os elementos que precisan un vaso, se precisa para beber, ou calquer ferramenta ou calquer obxecto é útil e se necesita. Que pasa? Que despois hai miles de vasos que poden estar aí. Entón, todo este cúmulo ou excesos de referentes pode ser o que lle perxudica esa relación coa moda. O proceso de outra forma, que sería aí a pregunta. A ver, se a podo simplificar despois de que dixen. Eu coido que o diseño está contaminado, por así decir, de moitos elementos que de alguna maneira están como moi perto dele. O sea, estamos ás veces falando de cousas que é moi difícil, incluso os que traballamos no ámbito, é moi difícil de saber hasta onde estás facendo innovación ou estás facendo deseño, por exemplo, non? Precisamente todas estas cousas que rodean o que estamos traballando moi cerca pode ser o que lle perxudica e que o pode levar a ese concepto erróneo de moda e de uso rápido e de usar e tirar e de que non sirve para, efectivamente, un pouco o fío este, non? Creo que sí, creo que un pouco pasámonos de voltas, non? Fai tempo xa que nos pasamos de voltas no mundo en xeral, dentro do diseño tamén, ten todo que ver con esta máquina que creamos de que queremos máis, non? Sempre queremos máis. Eso fai moi difícil ser obxectivos a hora de ver as cousas, non? Creo que hai unha historia, ¿no? de facer
obxetos que empezou con obxetos que se facían para unha función específica nun lugar específico con o material que había por ali, habilidades que tiñan para crear ese obxeto ou darlle unha función. De aí especializando hasta que se chegou a industrialización destes obxetos. Despois se foi especializando máis para chegar a unha optimización de precios, produción, etc. E despois seguimos nesta línea, nos pasamos de voltas. Creo que agora mesmo estamos un pouco... Creo que hai unha tendencia a reconsiderar todo isto, non? Espero. Creo que estamos en un momento no que podemos intentar nos desde dentro, que mellor temos unha perspectiva diferente ao consumidor xeral, podemos intentar cambiar un pouco a dirección desta máquina que creamos, da que falábamos, non? E iso, nós como diseñadores, a maneira que podemos facelo, a parte de conversacións con a xente coa que traballamos, e intentar, pois o que falábamos antes, de producir cousas ou diseñar cousas que teñan sentido, non? Que sean consecuentes. Acho que, dende logo, xa fai anos que non diseñamos pola nosa propia supervivencia, no? Que aí é onde topamos os primeiros exemplos do obxeto, no? Que é puramente para cumprir unha serie de necesidades de supervivencia humana, non? Da nosa raza, especie. Entón, dende logo, ahora mesmo, eu penso que os diseñadores non estamos empoderados. Estamos empoderados para poder falar sobre isto, ¿no? Que é o que estamos facendo agora. Pero as tomas de decisións que afectan este novo cambio, ¿no? De paradigma posible no mercado de consumición, por desgracia, os diseñadores, o rolo que temos é prácticamente inexistente, porque ao final estas ideas, ¿no? Estos principios o controlan as grandes empresas e os departamentos de marketing e os departamentos de comunicación. Entón, tamén volvendo ao que dixo Tomás, é moi importante saber onde estamos operando para saber que maneras ou que formas podemos ter para falar cas persoas que de verdad poden cambiar as cousas, ¿no? Porque é importantísimo poder, a través do diseño, comunicar. Temos que comunicar estas ideas de responsabilidade no momento de crear objetos, de crear cousas, de crear espacios. Pero iso ten que servir, ten que entrar nuns canales de comunicación, penso eu, onde eso verdadeiramente poda afectar as decisións que toman a xente que está en poder, os políticos, os empresarios, a industria, porque ao final son eles os que controlan a producción. Nos estamos para diseñar e tratar de diseñar ben as cousas, e logo que esos diseños podan comunicar unha serie de principios, que son esos principios que estamos falando, para que podamos crear este tipo de impacto, ¿no? E influencia no mercado a largo plazo. É unha cousa difícil, pero eu creo que ten que ir por aí un pouco as nosas enerxías. Sí, estou de acordo aí. Cambiando así un poquito, máis que cambiando, evolucionando sobre o tema do diseño e o lugar, as identidades, non? Casualmente estou lendo un libro que o design non ve. O diseño que o diseño non ve. Que vai bastante sobre o que estamos falando e atopei incluso con referencias de moitísimo antes do que estábamos antes comentando, dos 60, casi principios do século pasado, en que se describía que o nivel cultural e moral dunha sociedade resultaba da eliminación de todo e calquer ornamento. A civilización dependía da calidade do seu diseño. Eu quedeime con esa frase, non? É dicir, que como pode reflexar o diseño precisamente as civilizacións e o que sería a sociedade. O sea, ahora mesmo, por exemplo, podemos plantexarnos
esa frase no momento actual no que vivimos. Por exemplo, nos vosos traballos, ¿no? Que ambos, bueno, tedes algúns traballos, sobre todo Tomás, que eu penso que se percibe a identidade, aínda que traballas fora de Galicia, que ten que ver e está moi vinculada con os materiais ou con algunhas formas de aquí, non? Vosotros credes que podedes seguir falando de identidade, que podemos seguir falando de identidade no deseño ou temos que xa tirar a toalla, rendernos e falar de globalización? Pensé que, Estou aí pensé que ibas... Bueno, os deixo, o sea... Bueno, eu creo que sí, especialmente no exemplo do traballo de Tomás ou espero que tamén o meu, existe un interés no material, no matérico, ¿no? Porque especialmente agora mesmo o diseño digital é unha revolución que ainda eu non comprendo completamente, é moi difícil de describir porque é o máis novo, ¿no? É unha revolución, como se fose aí a revolución industrial. Entón, eu creo que no noso traballo, de lojo, o meu ou de Tomás, creo que a materialidade é moi importante. Parte do trazado da materia é o lugar, é o contexto. A materia ten que vir de algún sitio, ten que ser transportada, ten que traballarse por un artesán ou unha industria, unha máquina. E todo eso ten un trazado, é un trazado geográfico, por decir, como todo. Toda materia é fruto dun proceso, ¿no? E eso tense que facer nalgún sitio. Entón, creo que a través da materia chegas ao lenguaje, do lenguaxe chegas xa a unha formalidade finalizada, ¿no? Que pode ser un obxeto, un diseño ou que sexa, pero creo que a trazabilidade é moi importante. O rol do diseñador neste caso é comprender todas estas facetas e todas estas fases tanto de pensamiento como de producción, de materialización. Creo que é importante, é posible e hai moitos diseñadores actualmente que están traballando desta maneira e a mí pareceme moi interesante, a verdad. Sí, estou de acordo co que dices ti, Miguel. Al final, cuando fas un objeto está relacionado ao material que utilizas, a técnica que utilizas, todo iso está normalmente relacionado ou tradicionalmente relacionado ao lugar de onde ven, non? Aunque as técnicas e os materiais son parecidos, pero despois hai pequenos detalles en como se traballa ese material que o fan de un lugar ou de outro lugar, non? Un pouco esta identidade ven de aí, non? O lenguaxe formal evoluciona a través de todas estas parámetros que combinados crean a forma. Creo que sí que houbo... Co tema da globalización abriuse tantísimo, pero creo que hai moita xente traballando na idea de que a globalización ten moitos aspectos negativos que está facendo que moita xente volva a fijarse no que temos cerca, no que temos alrededor e intentar buscar solucións con todo isto que temos alrededor, non? Isto é un pouco algo que vexo últimamente que está facendo que moita xente traballe máis localmente. De alguna maneira se recuperen un pouco tamén a nivel formal, a nivel material, cousas que ao mellor tiñanse un pouco deixadas, non? Incluso a nivel de producción manual hai moita resurximento das técnicas e artesanías, pero non me salía a palabra. Fai tempo que non falo galego e castelán tamén. Pero hai
un resurcimento de todo isto, non? Que se relaciona moito ao lugar. Eu creo que positivo e bo. E quizás por iso tamén é algo que intento abordar en proxectos que facemos. Sí, bueno, perdona. No. Sí. No, te digo que iba a introducir tamén un pouco, precisamente ambos traballades con, entonces, como xa explicaba antes Sofía, clientes pues, en moitos lugares, precisamente esa vía, a falarnos un pouco de como plantexades os traballos con distintos linguaxes, distintos lugares, contarnos un pouco do vosso traballo tamén, non? Para que coñezamos algo máis. Sí, Porque bueno, ao final, por exemplo, pode ser que suceda que sodes máis conocidos a mellor en outros sitios que aquí. Quer decir que pode pasar, non? Este tema e... Seguramente tamén, sí. Sí. Para min o traballo que facemos no estudio é que o estudio ten 12 anos desde que terminé de estudiar aquí en Londres. Como Sofía decía antes, traballamos no mundo do obxeto, do mobles, lámparas, interiores. Pero para min o máis importante a nivel personal e a nivel, creo que de estudio tamén, é de estar sempre buscando outras cousas, crecendo e aprendendo. Para min é a parte máis gratificante do traballo que facemos. O diseño, como decía Miguel, abarca tantísimas cousas, e a min é casi o que máis me gusta do traballo que facemos. Cada proxecto novo é un mundo novo, non? Entón, neste sentido, intento traballar en cousas que nos permitan dar outro paso, máis que repetir a fórmula, que a mellor sería o camiño máis fácil. Intento buscar cousas que iso, que nos vayan dando oportunidades de aprender, de dar un paso novo. En cuanto ao tipo de traballo, depende tantísimo do contexto o que falábamos antes, non? Hai proxectos... Nos traballamos, por exemplo, con IKEA, a empresa de mueble máis grande do mundo. A maneira de traballar con eles é moi diferente cando traballas con un artesano en Galicia. Pero a idea é esta, é a de intentar entender cal é a situación dese proxecto e intentar traballar con eles para propor algo que funcione para eles e ao mesmo tempo darnos unha oportunidade de explorar o noso lenguaxe tamén. Logo, pois, últimamente traballamos bastante en espacios, creando espacios e interiores. É unha maneira bastante diferente de traballar que cando traballas en diseñar un obxecto que vai ser producido, non? É un contacto máis directo con o que diseñas. Pero sí, creo que a diversidade é un pouco o que define o estudio, máis que centrarse nunha cousa en concreto. Bueno, no meu caso, que curioso, porque eu, cando empecé, sempre tive a idea de seguir un pouco o modelo que en realidad está aí traballando Tomás, porque cando eu estaba estudiando, Tomás xa estaba aí dando caña na industria. Eu seguía estudiando e encantábame poder ver os traballos, bueno, de Tomás como referencia ou de outros diseñadores dun perfil moi específico en Europa que é, para decir, bueno, que traballan dunha forma moi particular e que sempre existe o interés pola industria, pero sempre hai proxectos específicos máis de produción máis pequena, máis enfocados a materialidade. Entonces, abarcan un abanico máis amplio, ¿no?
daí eu penso que veñen un pouco estas ideas do aprendizaxe dos contextos do diseño. Da esa referencia, ese tipo de perfil de diseñador, cando eu empecé en 2016, é un pouco o modelo que a mí me interesaba me seguir. O que a mí me pasou en particular é que cando fui a la Academia España en Roma, desarrollei un traballo casi a metá moi investigativo, casi con interés posto na arqueología e na antropología, e despois cunha produción de pezas a posteriori. En ese proceso de investigación topeime con este interés e tamén casi con un vacío que vi na industria, na cultura española do diseño, e que faltaban moitos contenidos divulgativos e contenidos comunicativos que hablaban un pouco máis da cultura do diseño, ¿no? E que podían comunicar esas ideas das que estamos falando hoxe, por exemplo. Dende entón, tive un interés moi grande en desarrollar a miña figura non só como diseñador, senón como comisario especializado en contenidos de diseño, que era unha cousa que sigue sendo unha cousa en España que podemos, 5 persoas ou 6 que desarrollan este traballo, e que agora mesmo estou notando que as instituciones públicas e os museos están tamén empezando a implementar este tipo de perfiles, que tamén sento que é unha forma moi interesante de consolidar as ideas, os principios, tamén para que a industria e a xente poda entender un pouco máis o que é o diseño. Entón, eu en realidad, debido a isto, desenvolvo casi como dúas prácticas dentro do mundo de diseño que van en líneas paralelas, de alguna forma. Nunca se tocan, porque é unha cousa moi rara cando se tocan, que o diseñador tamén sexa comisario. Entón, intento desarrollar un traballo casi por 2 vías distintas, na que, por un lado, vou desarrollando proxectos con clientes, maioría en temas de mobiliario, e, por outro lado, temas de xestión cultural, na que, por exemplo, ahora mesmo estou organizando unha bienal de diseño que non ten nada que ver ca miña práctica de diseñador. Son escalas e niveles de intervención totalmente distintas, pero que na miña cabeza o proceso é o mesmo. É un proceso de pensamento, para min, de resolver, de contextualizar problemas, de tratar de buscar fórmulas e soluciones e estrategias para chejar onde quero chejar, ¿no? Que as expectativas poden ser as que sexan, pero sempre existe esa idea, como dito máis, de aprendizaxe, de proceso e de tratar de chejar a outro sitio onde aínda non has estado, de alguna maneira. Iso é a miña situación actual, basicamente. O sea, que traballades, polo que vexo, que vos gusta a mobilidade e o cambio e o non ir ao mesmo lugar xa que recorríchedes, sino eso quizá ten o inconvinte do que a mellor aquí o tiro se espera precisamente do diseñador que sea como máis especializado, ¿no? Este debate tamén entre si convén especializarse máis en unha parcela pequena ou unha utilización ou non de ferramentas ou de diferentes ferramentas, esa especialización, ou, polo contra, os diseñadores podemos ser como máis abertos e non ter unha pauta clara nin precisa, que podemos resolver moitas cousas. Eu creo que hai que é tamén un debate dos que están abertos sempre, porque obviamente cada quen vai a opinar e vai a optar por unha acción. No vosso caso, que tedes esa posición, non? De máis aberto e diverso, e un pouco casi tratando de ir a lugares por onde non pasáchedes, non? Que claro, obviamente, sí que teñen, inda que teñen tamén un pouco que ver coa arte, non? En esa parte, quero dicir, na medida tratamos de non especializarnos, a mellor de non ser tan especialistas nunha cousa que la que podamos conocer máis. Eu creo que hai tamén unha dicotomía, non? Que sempre estamos aí, non sabemos se é preferible unha cousa a outra.
Mm. Sí, eu vexo un pouco o diseño como unha forma de resolver cousas máis que especializarte en resolver solo unha cousa. Para min creo un pouco nesta idea un pouco clásica que, non sei, Charles Sims describía o diseñador como alguén así, ¿no? Que resolve situacións en un montón de contextos diferentes. Para min un pouco isto é unha maneira de facer un pouco sen ser especialista. Entón estamos sempre, digamos, un paso por detrás da xente que termina producindo as cousas. Creo que en teoría temos a habilidade de poder ver un pouquiño dende dentro e dende fora as cousas. Un pouco por iso esta idea de diversidade, non? Por outro lado, como decía antes, a nivel personal o vexo máis satisfactorio, porque mantén as cousas, na miña opinión, máis interesantes. Máis espontáneas, a mellor, non? Sí. Pero sí é certo que hai esta idea tamén de especializarte en algo e o vas a facer mellor, non? Un pouco como nos másters os maestros xaponeses, non? Non chegas a ser bo en nada hasta que os faz polo menos 10 anos sen parar, non? Pero creo que o noso forte non é ese. Na miña opinión, o noso forte é poder ver as cousas desde diferentes perspectivas. Creo que os diseñadores somos un pouco como esponxas, ¿no? Vamos absorbendo, temos todas estas cousas na cabeza, referencias, e cando é necesario o vamos apretando un poquinho e saen unhas gotiñas de algo, ¿no? É moi bonito esta definición de apretar para que... Bueno, vas a comentar algo, Miguel? Vou comentar unha cousa, eu vou darlle a volta á tortilla, porque a mí pareceme moi bonito esa parte, pero vou ir ao lado negativo do que di Tomás para xa un pouco máis... Vamos de acordo en todo, non? Sí. Eu, na miña carreira, al menos, como falamos antes da idea da marca, ¿no? De que un diseñador é unha persona e hoxe en día cada persona é unha marca, iso as empresas, ¿no? E aos clientes sempre che poñen un número na cabeza, ¿no? Te categorizan. Eso pode ser tanto bo, porque de alguna maneira dache unha estabilidade económica, ¿no? Se fala xa do económico, esa capacidade de estar dentro dunha categoría dache un pouco esa estabilidade de clientela, cosas así. Pero claro, logo perdes todo o dinamismo do risco, ¿no? De pasar por cousas novas, que é o que nos gusta, pero claro, eso tamén pájase, tamén, non a largo plazo, pero máis a corto plazo é un risco, ¿no? E tes que asumir esos riscos para seguir traballando, que é un pouco o lado negativo desta verdade que tenemos sempre de tratar de poder hacer de todo. Eu son o primeiro en pecar disto. Sempre quero intentar buscar algo novo, pero claro, para chegar ao novo tens que convencer a alguén de que o podes facer. Eso non é tan fácil, porque claro, se xa estás especializado, das esa confianza de alguna maneira ao cliente, ¿no? Isto xa é máis en términos casi económicos que casi como poético-conceptuales, ¿no? Pero dende logo que é interesante un pouco esta problemática, ¿no? Entre sempre querer probar o novo, pero claro, o probar o novo, como pasa aos artistas, probar o novo é ir en búsqueda de topar algo que non sabes aínda que é o que queres topar, que é moi bonito, é un proceso moi bonito, é moi bello, pero claro, cando ti tes que pagar un alquiler ou desarrollar un traballo, pagar as contas, non é tan fácil convencer a alguén diso. Entón, creo que o traballo dun diseñador que traballa desta maneira faise aínda máis complexo xusto por esta problemática. Que eu o dixo dende unha persona que o fai, o sea, eu intento sobrevivir convencendo a xente de que fajan cousas raras e que me fajan caso, pero claro, é difícil, é parte dos problemas de ser un diseñador independiente, ¿no? Al final, se non estás especializado,
tes ese risco, ¿no?, de caer. Pero bueno, é a situación que asumimos cada uno. Sí, efectivamente. Bruno, eu non sei, eu son das que defendo que o bo deseño é aquel que non se ve. Pode ter que ver con outro concepto que tamén me gusta, que é o da temporal, non? E que está un pouco que estamos tratando, non? Vosotros considerades que podía ser unha medición do bo deseño estos conceptos como a temporalidade, a invisibilidade, que son precisamente casi o contrario do que se pensa do deseño, o que se define? Absolutamente, sí. Un pouco ten que ver co tema principal que introducíamos, ¿no? Que esta idea de anonimato na creación, o obxeto non ten que, na miña opinión, non ten que chamar a atención hacia sí. Non creo que sea o obxectivo principal do obxeto e do diseño. É máis o de facer as cousas ben, estar ben realizado, por eso precisamente termina sendo familiar, desaparece nun certo modo, como dices ti, atemporal, e por todo isto bonito tamén, normalmente. Cando todos estes factores se combinan en un obxeto, normalmente son obxetos que teñen a súa beleza, porque hai un balance de todas estas cousas. Bueno, sí, eu acho que nesta idea da invisibilidade, ¿no?, ten que ver un pouco ca idea de que cando un obxeto está ben diseñado, como que, non sei como decirlo, que a funcionalidade é o que dicta un pouco a forma que ti estás percebendo no obxeto. Que as propias funcións que ten ese obxeto están executadas de tal maneira de que non existe a idea da floritura, porque non entra na ecuación, de alguna forma. Non entra a idea do decorativo, porque a funcionalidade está considerada de tal maneira de que non é que é o único que hai, pero que a funcionalidade pódese ver, ¿no? Pódese ver na propia tipoloxía dos obxetos, porque un pouco, volvendo ao tema de Rudowski, estas funcionalidades son cousas que se han estado desarrollando por miles de anos. Un bol é un bol pola forma que ten e a proporción que ten, e se ti manteste nesas proporcións, nesa funcionalidade básica, se está bien executado o obxeto, na materialidade, é invisible de alguna maneira, porque xa é parte casi da nosa percepción. Non sei como explicarlo, é unha cousa un pouco extraña, pero no espacio non o ves porque non destaca, porque xa o das como algo feito, xa está feito, pero no bo sentido da palabra, porque está cumplindo a súa función e ten que estar, porque o necesitas para facer o que tens que facer con el. Pero non sei se vos parece, eu creo que é o momento, casi xa para rematar, de ver algúns desos exemplos que tiñades seleccionados, falando precisamente desos obxetos que non se ven, que son atemporais e que están ao redor, pero que ás veces non vemos. Sí, iba a decir xusto o mesmo, que creo que é un bom momento para introducir unhas cantas imaxes. Vou a compartir pantalla aquí. O vedes ahora? Sí. As fotos, non? Vale. Agora? Así mellor. Sí. Vale, perfecto. Bueno, estas son unha serie de imaxes que forman parte de un libro que se chama Hidden Forms, as formas escondidas, de Franco Clivio, que é un diseñador suizo que pasou prácticamente toda a súa vida coleccionando obxetos que él los coleccionaba porque eran obxetos que él consideraba bonitos, porque fan o que teñen que facer ben,
É un pouco unha colección que casi se converte en unha colección antropológica de o que é un obxeto, ¿no? Das diferentes maneiras de facer a mesma cousa. Depende do que falábamos antes, da materialidade, do lugar onde foi feito, da técnica, pero sobre todo da función que ese obxeto ten que cumplir. Son todos obxetos anónimos, sin firmar, que forman parte do noso paisaxe diario, porque son obxetos que están aí e non te os cuestionas, ¿no? Pero en sí mesmos son moi bonitos como obxetos. Por isto, porque funcionan ben, porque fan o que teñen que facer, porque non chaman a atención. Despois están organizados de diferentes maneiras, non? Aquí un pouco mirando a tipoloxías o mesmo obxeto con funcións máis específicas dentro da súa función, non? Como o caso dos anteollos aquí. Ou lápices, bolígrafos. Bueno, é un tema que vense repetindo, analizando en museos, en libros, dende fai moitísimo tempo, ¿no? Desde cando se empezou a cuestionar a estética artesana e despois a estética industrial aos principios dos anos 30, 40, Clivio máis recentemente, pero despois xente como Jasper Morrison, cando falan de supernormal, ¿no? Obxetos que son completamente normales de diario, pero ao mesmo tempo son especiais porque teñen estas características de facer o que teñen que facer ben. Aquí son imágenes do Museo Etnográfico Museo do Poblo Galego en Santiago, un pouco para poñer en contexto esta idea de obxeto sen firmar que ten relación o lugar, ¿no? Son obxetos da cultura galega que foron diseñados para facer o que tiñan que facer cos materiais, as técnicas que tiñamos disponibles, e teñen unha identidade visual moi forte, non? Ferramentas de carpintería, zocos. Todo madeira. Tamén fala, creo que é interesante porque según a selección que vais vendo en relación ás culturas, tamén podes empezar a entender o lugar, ¿no? O sea, podes empezar a descifrar como funciona o lugar e as industrias. Por aquí, por exemplo, todo o tema da madeira, ¿no? No traballo no interior. É unha forma tamén de utilizar o obxeto casi como de análisis casi antropológico ou arqueolóxico, ¿no? Que ti empezas un obxeto e a partir do obxeto ti derivas cousas da cultura. Un pouco casi al revés, ¿no? Casi al revés de como pensa un diseñador, que eso sempre resultou moi interesante, esa posibilidad de cambiar a lógica, ¿no? do pensamento do diseñador, que é o que ten que crear obxeto para unha cultura. Pero aquí, al ver isto, podese interpretar casi esta narrativa de unha forma invertida, que resulta super interesante porque ao final nós somos os que temos a responsabilidade de crear e despois en 100 ou 200 anos, se os nosos obxetos sobreviven, van a descifrar, ¿no? a nosa cultura a través dos obxetos que temos. Entón, se mantemos un pouco esta responsabilidade, ¿no? de traballar para crear obxetos un pouco máis anónimos, un pouco máis ligados á funcionalidade e ás materias ligadas ao sitio, pódense chegar a interpretacións ou a ideas sobre as nosas culturas, ¿no? E por iso tamén creo que o traballo do diseñador é tan importante, porque a través do traballo que nos facemos podes entender as nosas culturas e as nosas formas de pensar, as nosas formas de traballar e de resolver
ao final do día. Unha cosa moi bonita, eu creo. Sí, bueno, volvemos outra vez un pouco ao tema da identidade e das as formas e os materiais, non? E a linguaxe que ao final ten unhas referencias e teñen, a pesar de que podamos estar todos como moi comunicados en que a información non é a que tiñamos antes, sino que todos podemos ter un coñecemento moi amplio e as distancias acortan, pero ao mesmo tempo eu creo que sí, que estamos falando un pouco dese relato que ten que ver coa identidade, co territorio, con as formas, con os materiais, non? E hai unha cousa que se me ocurre vendo estas imaxes e é que ás veces pensamos que xa non fai falta diseñar nada máis, non? Hai como unha serie de elementos que podemos ver que cumpren as funcións xa por exceso das necesidades que temos ou casi nos inventamos necesidades novas para poder seguir diseñando porque senón casi, salvo as tecnoloxías, por exemplo, ou as novas dinámicas que nos levan a precisar outros materiais, pero que serían os obxetos máis cotiáns, os obxetos máis necesarios están resoltos, non? Que un pouco polo que agora vemos, como porque hai que diseñar un novo prato, porque hai que diseñar un novo non sei, unha nova cadeira. Boa pregunta. É unha pregunta que nos facemos habitualmente, un pouco esencial, ¿no? Ao que facemos. Non sei se temos unha boa resposta. Creo que hai cousas que sí, que son necesidades reales novas, pero en xeral non. Estamos a facer cousas que xa non necesitamos máis. Estamos un pouco, sí, mantendo esta máquina da que falábamos antes, que creamos, non? Entón, neste sentido, cuestionámonos un pouco o que facemos. Eu, a nivel personal, sigo disfrutando a facelo. Un pouco intento facer as cousas ben. Despois, intento non preguntarme moito isto, porque entón cerro a tenda. É a crise existencial do diseñador. Eche así, non sei. Non hai resposta porque xa está todo feito, non? A non ser que nós, os diseñadores, propoñamos novos problemas ou novas necesidades e as inventemos do aire, non? Poucas veces toparemos unha oportunidade de diseñar algo verdadeiramente novo, diría. Entón, aí é un pouco a existencialidade da situación. Non sei, bueno, eu son máis de comunicación, de diseño gráfico, o sea, non sei se ese plantexamento agora do que é o xeto, non? Pero a mí, por exemplo, me pode pasar co tema dos libros, que editas, e sobre todo nun momento en que se cuestiona un obxeto como son os libros, pero eu levo, bueno, unha das partes que fago a edición, e sempre teño unha xustificación para facer un libro novo. Eu creo que pasa con os escritores, non? Os escritores e escritoras que din, bueno, se hai tantos libros e non se dan leído, por que vou facer ou por que vou contar unha historia a máis? Pois eu creo que é que non temos que seguir contando historias, temos que seguir diseñando, porque é unha parte non só para o noso gusto, é dicir, que non é polo feito de que teño que diseñar porque teño que ganar comida, que tamén, obviamente, cada quen tes aí esa parte del proceso, pero máis alá deso e do que estamos falando, eu respondendo a mí mesma, quizá ese que eu creo que sí, que hai que seguir facendo ese plato porque por moitos pratos que hai
E además os pratos se rompen, quer decir que, salvo que sote de madeira, que a mellor non, pero sí que penso que non é tan... E iso non quere decir que estemos contaminando, que estemos usando e gastando pratos, non? Sino que tamén é un pouco ese reto de melloralo, de facelo máis accesible. A mellor non pensamos pois, a alguén que poda utilizar o prato pero é zurdo, pois non sei. Hai cousas que temos que seguir pensando e tratando de facelo para moitas máis xente, que a mellor que é unha das partes ou as barreiras, non? Que ten o diseño, que parece que está feito só para unha parte da población. Eu creo que quedan moitísimas cousas por diseñar útiles e necesarias e un pouco así como reto de xogo para, creo que xa temos uns minutos, que obxecto utilizaríades ou que escolleríades como obxecto banal e obxecto, pero que ao mesmo tempo resulta imprescindible ou resulta imprescindible a vos para vivir, non? Esta cousa o que vos guste por estética tamén, por que non? A silla. Tardaches. Xa pensaba que iba a estando pensando. Eu a silla. Dende que teño 16 anos, a obsesión no diseño para min é a silla. E xusto antes estou vendo aí en Wallapop unha silla dos Sims dos anos 70 entrando aí nasa consumerismo banal de, vamos, que rechazo a la vez que o disfruto. Me regodeo nel, pero para min é a silla, porque a silla no diseño é un pouco o obxecto que máis fala tanto do desenrolo industrial como do desenrolo casi humano, ¿no? Das nosas formas que o noso corpo de alguna maneira dicta al ojo a forma que utilizas, ¿no? Que a silla é como un negativo, ¿no? Para o noso corpo, no que descansas. Entón, é un obxecto que fala do humano, fala do corpo humano de unha forma directa e moi palpable. É o obxecto para min casi máis interpretado, ¿no? polos meus diseñadores preferidos. Entón, unha cousa casi personal. Casi. E se teño que diseñalo, o problema é que hai tantas feitas que non podo diseñalo, porque xa sei que non me va a gustar ninguna que podo facer. Iso é o problema. Sí, pero, bueno, perdona, responde. Iba a decir, a min venme a cabeza a cafetera de Richard Sapper para Alessi, como obxecto imprescindible, falabas, non? Primeiro, porque café todos os días. Despois, porque é un obxecto que ten un punto... Básicamente, cambiando a maneira como abres a cafetera, daille todo o carácter a esta cafetera, pero fala moitísimo máis funcional. É unha destas cousas que dices, chapó, con este xesto cambiache a cafetera, dalle o carácter, funciona mellor, non te cuestionas, non? Un exemplo que me ven a cabeza, ademais unha temporada que non podía usar o brazo izquierdo. Esta cafetera podes abrila solo con unha mano. Ostras. Pues creo Bueno, que un buen exemplo, efectivamente, que decir que era un elemento que sí que está xa inventado, que, ¿no? E de repente aparece esa cafetera que nos enamora e ao mesmo tempo xeto maravilloso. E efectivamente, pues, eu creo que é un bon exemplo, aparte tamén da cadeira que eu creo que tamén está repetida, pero é un elemento que pode haber miles e miles delas. E ahora además se me estaba vindo a cabeza, ¿no? Como movimentos circulares como os que estamos agora, pues que tamén un cambio, ainda que, como decía ao principio, xa estaba inventado e xa se estaba discutindo nos anos 60 o deseño circular, a necesidade de
utilizar e non estar e recuperar os materiais que xa tiñamos, non? Por exemplo, no caso de, en ambos casos, que son elementos nos que temos que pensar tamén como diseñadores e como podemos aproveitar todos os elementos que temos, que xa están feitos, darlle unha vida e que podan seguir eternamente, non? Que é un pouco ese paradigma actual do que é o diseño e o reto. Eu creo que pensar xa no diseño en solucionar, como decíamos, con respostas consecuentes, non? Como falábamos do diseño con ese fin e ese objetivo, agora por riba unha resposta consecuente, pero ademais non só consecuente co problema, sino consecuente co todo o que nos rodea, non? Pensando en que temos que deixar o planeta igual, que non estamos aquí para destragalo e facer con el un lixo, e eu creo que aí temos moito que facer os propios diseñadores, porque en parte, bueno, sí que xogamos ese pulso, non? E esa idea de se eu propoño pois un obxecto tal, non é o mesmo que o propoña con os materiais ou coa madeira, por exemplo, ou con os plásticos, se esos plásticos ademais son reciclados. Ahora, por exemplo, o tema do plástico que se convertiu casi no enemigo a bater, cando, bueno, hai que analizalo ben e ver cando e como e por que se utiliza ese elemento, non? Que todo ese plantexamento, eu creo que está aí, que o reto que temos, por lo menos, penso que sí, non? E sobre todo, eso, no voso caso de produto, pois ainda máis. Creo que tes razón, é que, en certo modo, solos non podemos cambiar as cousas, pero creo que estamos nunha posición na que podemos influenciar, polo menos, ese cambio, non? Tanto, sí, cos materiais como incluso con que diseñar, non? Temos un pé dentro da industria que deberíamos apuntar hacia a dirección adecuada para o planeta, como ha visto. Eu creo que o importante neste caso é ser moi transparente co traballo e despois traballar moitísimo. No caso dos diseñadores, para tratar de chegar aos objetivos, porque, dende logo, o tema da sostenibilidade é moi complexo, non é un problema dos diseñadores solamente, non somos nin os responsables, nin os únicos que van a ter as solucións. Penso que é un problema mundial e que a única forma que pode ser non se vai solucionar, tampouco non sou tan positivo, non se vai solucionar, pódese mellorar un pouco, máis que solucionar, e iso vai ser un traballo moi colaborativo e global. Hai que tender redes dunha maneira exagerada, prácticamente, e traballar moitísimo para lograr mellorar este asunto de unha forma responsable e consciente. Bueno, pois non sei se queredes decir alguna cosa máis, senón eu creo que houve un bon tema para poñer o punto final, para rematar esta interesante conversa e tan, de verdade, que foi un placer conocervos personalmente. Conocía de vosso traballo, como suele suceder con nós, que conocemos o que se fan os compañeiros, pero realmente un placer conoceros. Tomás, gracias, Miguel. Gracias. E nada, nos vemos pronto. Espero que no verán podades aparecer por aquí. E vou, por exemplo, que a Asociación de Diseñadores DAG estamos
empezando a organizar o FIT, que é un encontro que facemos cada 2 anos, e este ano con outra peza especial que é o ENAZ, que son esos encontros xa a nivel de todo o Estado e que se van a celebrar en Santiago a mediados de outubro. O sea que poñerlo no calendario e tratar de estar por aquí. Nos vemos. Un placer tamén, moitas gracias pola invitación e bueno, seguimos aí. Igualmente encantadísimo e vémonos en outubro, entón, como mínimo. Eso, como mínimo. Bueno, como mínimo. Eso. En verán tamén é unha boa ocasión. Claro, perfecto.